Vila García conta xa coa súa propia hamburguesa deportiva. O produto está dispoñible na carta da hamburguesería Barrantes. Con esta iniciativa destinase €1 de cada unidade para doalo a diferentes clubs da vila. Nesta ocasión participan o Arosa, o Atlético Arousana, os ingleses o Cortegada e o Sigaltec. Aunar os intereses un pouco dos clubes de aquí de Vila García, que a xente veña a probar as boas hamburguesas que se fan aquí no Bar Barrantes, e que unha parte da recaudación desas hamburguesas, concretamente €1 por cada hamburguesa, irá a beneficio dun club. Un pouco axudar a todo o mundo e que todo o mundo pois veña a probar as hamburguesas e que ainda por riba que se vea coa sensación de que está facendo unha boa causa axudando o deporte local, non? Que falta fai. Para o establecemento é unha oportunidade de apoiar os clubs e dar a coñecer a súa cociña. Yo creo que ayudándonos un poquito entre todos en Villa García y todo eso, pues podemos levantar este pueblo y así nos vamos conociendo, conocen nuestro producto y nosotros a ellos y no sé, me parece una buena iniciativa. As doazóns repartiránse de forma rotatoria. A recadación de cada 2 meses irá destinada a un club distinto. Ademais, os clientes que proben esta hamburguesa entrarán no sorteo de diferentes materiais deportivos dos equipos participantes. Son partidarios de ceder parte do seu material para sortear entre a xente que participe, camisetas oficiais dos clubes participantes, é un aliciente máis. Dende o establecemento tamén destacan que a hamburguesa é tan boa como a iniciativa. Pues es carne mixta, cerdo y ternera, lleva vegetales, bacon y queso. Bueno, ya las han probado los chicos y yo creo que muy bien, ¿no? Y no sé, está muy rica, la gente está muy contenta. Representantes dos clubs xa probaron a hamburguesa e mostraron o seu respaldo a este proxecto. Pois pareceme unha iniciativa moi boa porque apoiando todo o deporte en xeral tamén se apoia o deporte femenino e apoiar o deporte femenino sempre é unha boa opción, entón considero que é unha cousa que deberían facer xa non só en Vila García todos os sitios, sino en máis sitios de Galicia. Bueno, es una buena iniciativa para los clubes locales y ayuda también a una colaboración entre todos y la verdad estamos muy contentos. O Barrantes tamén porá a disposición dos clientes a hamburguesa deportiva vegana. Para todo aquel que queira colaborar co deporte local sen necesidade de comer hamburguesa, no establecemento haberá unha hucha para aportar o donativo que desexen.